eu teño escoitado cousas que non sei se son reales, pero de armadores que podían optar perfectamente a facer un barco de madeira, que acabaron facendo un barco de ferro, comentándome que o mantemento, cousa que de ferro a madeira vexo tampouco é unha gran diferencia. É absurdo, pagan 20.000 euros ou incluso 30.000 por o mesmo barco das mesmas dimensións feitos en poliéster e con mantemento da madeira caro, cando ese 20.000 euros lle chegarían para o mantemento de toda a vida. É dicir, hai cousas absurdas e non hai unha mentalidade empresarial de explotación tamén desa embarcación. Pero aí tamén hai que incidir na calidade. Quero dicir, a mí teño falado unha vez a un armador de dicirme que pasaba un ano o barco de feito e que lle chorreaba o gano encima do motor. Non sei se me explico. Quero dicir, nós agua, non de ata cuberta. Xa te digo, non sou carpinteiro, pero non vin eso así directamente, nunca vin eso. É posible que en algún momento a carpintería requereron momentos que se viu moi apretada e houve que tratar de baixar a mano de obra, o coste, e houve que perder algo de calidade. Pois primas son poliéster como compito. Quero dicir que nós o que non podemos é baixar a calidade, non temos que tratar de... Se non podemos competir, digamos, en prezo, cousa que vexo que hoxe en día non é un problema, hai que competir en calidade. E demostrarles que o mantemento pode ser, en función desa calidade, pode ser igual ou incluso menor. Que ocorre? Hai algunhas que non valen para todos os usos. Eso tamén hai que poñelo en relieve, porque para mí, eu non vou agora tirar contra ningún material, pero hai, por exemplo, a fibra eu creo que non é práctica para todo. Non, así como a madeira mellor tampouco é práctica para todo, e o aceiro tampouco, porque cada unha ten o seu espacio ou hai certas profesións, non? No caso das profesións nas que poden caber todas, unhas con uns pros e outros con uns contras. Nós o que temos é que poñer en relieve a madeira e naqueles nichos de mercado onde realmente podemos defender esas características e esas valías que ten a madeira. Ver realmente onde a madeira ten a súa cabida e pelear por demostrar que se pode competir perfectamente con outros materiais. Nesse sentido, vou falar como consumidor parte de ferro, ademais teño que confesar que hai 35 anos na casa do meu pai incluso un dos primeiros botes de poliéster que a excusa simplemente de que se rematou o mantemento era mentira, logo que pedimos outros de madeira. O que penso que hai que transmitir á sociedade que é falso o exceso de mantemento. Incluso que hai que transmitir á sociedade que existen técnicas de construcción que poden poñer o mantemento de embarcacións de lecer construídas en diferentes formas de construcción ou con boas formas de construcción en madeira e poden obter os mismos mantementos ou prestacións similares e algúns niveles superadas que as de fibra. De cara ao consumidor, cando se vai a esas feiras, unha das cousas nas que penso que se debería incidir é cambiar a percepción dentro da náutica de lecer. Como eu se daba ou é mentira de que realmente o poliéster é máis vantaxoso, ten menos mantemento, ou o contrario, estou plantexando. E despois, no último caso, o placer ten que salvar o barco. Hai un problema cambiar a mentalidade social. Hai un problema añadido, porque un pouco a pescadilla que morde a cola. Hoxe en día pensemos que ese mantemento similar, pero temos un problema maiores, que ese mantemento ten que ser máis específico. Hoxe en día o tema dun calafateador, cantos quedan? Cada vez é máis difícil atopalo, non sei se me explico. Eu espero porque... Tamén as técnicas de construcción, pero quero dicir, ao mellor tides unha embarcación que é calafateada, o armador decide que sexa calafateada, que non sexa parcheada, por exemplo, con outras técnicas. Entonces, si quere reparala porque ten, digamos, ten inquietude ou lle gusta mantela da forma original e non atopa que lle faga, estamos falando xa que temos un problema de mantenimento. Entonces, digamos, se non hai embarcacións, non hai xente para traballar porque non hai demanda. Se non hai demanda porque non hai que lle repare. Tamén hai que dar cabida a esa posibilidade de esa carpintería máis tradicional, que eu penso que tampouco podemos perder. Que entren novas técnicas, pero as técnicas que podan permanecer. Sería unha pena tamén que se perdera un traballo de calafate ou que se perda esa poligalencia desa liña.
Quixera tamén o fío de agradecimento que reitero pola invitación, comentar que me pareceu moi interesante a esa parte da conferencia na que pudemos estar, na que saliron cuestións moi diversas, pero que sin duda son tamén importantes do punto de vista da seguridade, do punto de vista da propia construcción, dos aspectos técnicos da mesma, etcétera, etcétera. Creo que o conselleiro de Cultura de Grove, o presidente da asociación, a todas as persoas que estiveron, a Fernando Piñeiro, por suposto, a todos que estades traballando neste eido, non compre máis que felicitarvos e animarvos e que ofrecervos, en este caso, a Diputación de Pontevedra para o que no ámbito das nosas competencias que entendemos que ten que ser esa aposta pola cultura marítima tradicional debe facerse. Grazas, sinceramente, quedo a vosa disposición e vos agradezo muchísimo que me dedes a oportunidade de falar en minutos. Moitas gracias. Decirle ao vicepresidente da Diputación que tocaremos a porta da Diputación un proxecto pois definirse concretamente, porque temos aquí na provincia de Pontevedra moitos socios e, bueno, como comentaxe, se sabemos destas axudas de restauración para marcación de tradiciones tales, se o consideres oportuno, nós, desde a asociación, podemos non asesorar, pero si, antes de que salgan as convocatorias das axudas, algún matiz que poidamos introducir, se vos parece ben, dentro da asociación, cos nosos técnicos e tal, pois poderíamos de alguna maneira que eso chegue ao mellor a un número de xente ou en determinadas condicións que ao mellor dificultan algún tipo de realización de algún tipo de actividade. Eu agradezco esas palabras. Estamos na fase administrativa que sabe todo o mundo de elaboración de presupostos e inmediatamente despois, normalmente no mes de xaneiro, cando se van aprobando as bases que vexen todas as convocatorias das xuros, co cual estamos nun momento acertado incluso desde o punto de vista dos que recollades hoxe estas xornadas aquí e que non las transmitades. Quedamos no momento que desexedes e recollemos esas aportacións, porque xa digo, estamos nun momento citado, non é que xa se acaben de aprobar os correspondentes, sino que todavía están pendientes de redactarse bases e poñer en marcha todo ese proceso que se inicia cada ano en xaneiro, cando se inicia un ciclo de presupuestario. De acordo, faremos chegar a estas conclusións e quedamos emplazados. Gracias.